Bar Berberecho comezou como Spice no ano 1982. Era un local moi pequeniño que estaba aquí ao lado, era posiblemente a definición do que é en Sebre. Por un lado, pois a decoración era moi de madera, logo tiñan tamén cuncas de viño, os vellos sempre viñan a tomar a souba enriba do pan, e logo, pois nos anos 90, colleron outro local que lle chamaron Berberecho 2, que nesta ubicación, e a continuación pasaron a outro local que se chamaba Berberecho 3. Eu fágome responsable deste local no ano 2003 e a partir de aí pois vou evolucionando un poquinho a carta. A nosa principal diferenciación é unha aposta por un bo servicio, unha carta de viños amplia, con moita representación de produto galego e un produto galego de calidade. Pois para o Bar Berberecho formar parte de Galiza Calidade é importante, tanto para nós como para os clientes, porque ao final ser un selo que garantiza a trazabilidade do produto é iso, é importante para nós e para os clientes, porque cando entran pola porta e ven a placa de Galicia Calidade, saben que o produto é galego e da máis alta calidade que hai.